compañeros. Aquí está o Torreón. Chámase Carlos Meixide. É un moi bo autor. Na historia aparecen Fátima, Suso e Roy. E tamén está na vez que xuntos fan a de Dios. Eso é miña mijiña. Eche moi bo escritor. Pero tamén me dixeron humorista e mellor. Eche moi traballador. Tamén é monologista. E que este escritor eche todo un artista.